A Pobra do Caramiñal acolleu a xa tradicional ofrenda cívica a Rosalía de Castro. A través dela, o Concello homenaxeou a escritora galega no día do seu nacemento. O Concello da Pobra celebrou un ano máis unha homenaxe a Rosalía de Castro na praza do municipio que leva o nome da escritora. A concelleira de Cultura, Patricia Lojo, ensalzou a figura da poetisa e novelista referente da cultura galega. Para non ser un luxo conmemorar a Rosalía de Castro, porque é unha escritora galega, é o referente galego máis importante que temos no panorama literario de Galicia e, sobre todo, para a cultura galega. Hoxe é un día importante en Galicia e creo que en todos os lados este mes de febreiro se están facendo moitísimas actividades para conmemorar a Rosalía. Para nós merecenos un recoñecemento enorme e por eso amenizamos este acto. Este ano o Departamento de Cultura organizou varias actividades para conmemorar a figura de Rosalía. Unha delas foi o xogo das sete Rosalías, do que gozaron os máis pequenos, e tamén se instalaron unha serie de paneis nos xardíns Valle Inclán, onde se recollen a traxectoria da escritora. Hoxe fíxose referencia ao caldo de gloria do que tanto falou Rosalía. Quería dar unha pincelada que me parece moi importante, o que di un pouco a Fundación Rosalía este ano, non? Inspiran o Día de Rosalía no poema Miña Casiña en meu lar, no que unha muller pobre ven dende Santiago a Padrón e chega a casa mollada e ademais con moita fame. E consigue facer un humilde caldo de gloria e un bolo do pote. Que significado ten no día de hoxe isto para nós? Non só se chegamos á casa e o temos todo. Creo que case que temos máis. E aínda así, creo que nos falta un pouco de felicidade. Rosalía describía aquí que chegaba a casa e facía ese caldo de gloria e ese bolo do pote e conseguía darnos unha lección de vida de como o ser humano con casi nada pode sobrevivir e ademais pode ser feliz. O acto da ofrenda estivo amenizado polo grupo de música tradicional Trécola e contou coa asistencia de membros da Corporación Municipal, persoal do Concello e veciños da Pobra.